Bos días. O luns que ven comenzan en moitos concellos, ou na maioría dos concellos, un montón de servizos como son os madrugadores, as tardes divertidas, as escolas deportivas, a ximnasia para maiores, as escolas de música. Bueno, en definitiva, unha serie de servizos que para moita xente son fundamentales porque axudanlle a facer exercicio, a aprender cousas, en moitos casos simplemente enchen a soedade que moita xente ten, axudanlle a relacionarse, é dicir que son servizos todos que teñen unha importancia, eu creo que vital en moitos casos. Vou vos contar unha anécdota. Fai máis de 20 anos eu vivía nun concello da comarca de Santiago no que non había absolutamente nada desto. Non había nin escolas, nin había servizos de conciliación, nin nada polo estilo. Nunhas eleccións mudou o color político que gobernaba ese concello e comenzaron a implementar ese tipo de servicios. Comenzaron a existir os primeiros servizos como simplemente conciliación, madrugadores, abriuse algunha biblioteca, comenzouse a pergeñar unha escola de música, outra de teatro, bueno, unha serie de servicios que, eso sí, xa nunca máis volveron a desaparecer, porque unha vez que implementas eses servizos, estes servizos xa non desaparecen porque a xente non permite que desaparezan. A veciñanza, a sociedade como tal, unha vez que ten eso, non quere perdelo. Pero que pasa? Pois eso, que pasaron máis de 20 anos e a xente xa non o volara. Onte, nunha rede social, un concello anunciaba os horarios do servizo de madrugadores e do servizo de tardes divertidas. E un veciño facía un comentario. Bueno, empeza ás 8 da mañán e logo, se alguén empeza a traballar esa hora, como vai facer para levar os cativos? Pois evidentemente haberá xente que comeza ás 7 da mañán e que prefira que o servicio de madrugadores comece ás 7 da mañán, pero e se alguén comeza a traballar ás 6 da mañán, que algún haberá? Hai que levar o servizo de madrugadores ás 6 da mañán? Quero dicir, temos que empezar a valorar o que temos que empezar a valorar que todo eso ten que ter un equilibrio, que non se pode, que non poden ser servizos que sean adaptados ao 100% personalizados para cada un, e temos que valorar que fai 20 anos non tiñamos nada deso, e ser un pouco consecuentes, non ser rosmones. Criticar está ben. Está moi ben que critiquemos os servizos, que queramos que sexan eficientes, que sexan bons, que funcionen como teñen que funcionar dentro do que é razoable. Pero temos tamén que empezar a pensar en dúas cousas moi importantes. A primeira, que avanzamos, que esta sociedade avanza, con todos os atrancos do mundo, con todos os defectos do mundo, pero que todas as vilas, maior ou menor medida, viñeron avanzando. Teñen mellores estradas, teñen mellores servicios, teñen funcionarios políticos, custa dicilo porque sempre os estamos criticando, pero é certo, temos mellores políticos ou polo menos máis responsables na maioría dos casos, e temos bons funcionarios na maioría dos casos, eso temos que valoralo. Eso é o primeiro que temos que pensar, e o segundo que temos que pensar é que, o dicía onte, entramos nunha etapa na que antes ou despois, aínda que non queramos valorar ese tipo de servizos, vamos ter que facelo. E vamos ter que facelo porque entramos nunha etapa na que para todo non vai dar. É dicir, os servizos públicos non teñen que dar beneficio. Teñen que manterse porque dan un servizo, e se son a veces se perde cartos con eles, realmente non se perde cartos. O que está pasando é que teñen un custe. E temos que empezar a valoralos porque o mellor, en pouco tempo, temos que decidir se preferimos 5 días de festa ou preferimos o servicio de madrugadores. O mellor temos que baixar os 5 días de festa a 3 ou a 2, pero manter o servicio de madrugadores. O mellor, se queremos que as estradas estén en bo estado, porque o inverno sigue sendo o inverno aquí no noroeste, bueno, o mellor temos que prescindir de algunha cousa, o mellor temos que deixar de axudar algunha cousa. Entramos nunha etapa na que non o podemos esquecer. Vai haber menos emprego, e haberá menos emprego por unha razón moi sinxela, porque a tecnoloxía marca ese camiño. Entonces,
haberá xente a partir de certas edades, sobre todo, que non poda traballar e que tampouco se pode xubilar. Bueno, pois esa xente terá que ter unha paga, aínda que a moitos se fastidie este nome, para poder vivir, polo menos vivir dignamente, que é o que supoño que todos queremos, que todos os veciños vivan dignamente. É dicir, entramos nunha etapa na que temos que decidir, pero temos sobre todo, que valorar o que temos. Vos que pensades? Comentade, dadelle like se vos gusta e seguídenos nas redes sociais para opinar sobre todos estes temas.